Boas tardes a todos e a todas. Abrimos esta sesión extraordinaria convocada con carácter de urxencia no día de onte ante o falecemento da nosa veciña do asesinato de María Belén Fernández Fernández. Antes de abrir a orden do día, quería dar as gracias a todos os que estades aquí, a Policía Local de Mos, as emerxencias de Mos e a todos os veciños e veciñas que desde a tarde de onte non deixades de dar mostras de cariño á familia que tanto necesita. E a corporación tamén nos dades moitas mostras de cariño. Quero agradecer a toda a corporación, o Partido Popular, o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego, e tamén a presenza do subdelegado do Goberno, de Abel Osada, do alcalde do Porriño, de Alejandro, da inspectora de Violencia de Xénero, veciña desta parroquia, María José, do voceiro do Partido Popular de Salceda, Santiago Davila, e dúas alcaldesas tamén que acaban de chegar, a alcaldesa de Tomiño, Sandra, e a alcaldesa do Rosal, Ángela. Aquí hai moita xente de todas as parroquias, pero sobre todo tamén hai moita xente de Amieiro Longo, de Chando Bosque, veciños de Belén. Gracias de verdad por estar. Vamos a abrir esta orden do día e vamos a votar en primeiro lugar a ratificación con carácter urxente extraordinario desta sesión. Votamos a urxencia, votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. E agora, pois, vamos a darlle a voz aos grupos políticos para que fagan as súas intervencións e rematar coa declaración institucional e, posteriormente, ao finalizar, pois, ir abaixo a facer unha concentración silenciosa todos xuntos. Empezo polo grupo mayoritario e dou a palabra, ademais, ao concelleiro de Igualdade, Leo Costas. Señora alcaldesa, membros da Corporación Municipal, autoridades que hoxe nos acompañan, veciñas e veciños de Mos. Hoxe reunímonos neste pleno extraordinario co corazón encollido, nin un día para o debate, nin para a confrontación, en día de silencio, de respeto e de humanidade. Convócanos un feito terrible que nunca debería repetirse, o asasinato dunha veciña do noso concello, Belén, a mans da súa exparella. Permítame que, en primeiro lugar, exprese en nome do Partido Popular de Mos e tamén desde o máis fondo do persoal a noso dor, a nosa consternación e o noso máis sincero pésame. Hoxe non hai siglas, non hai ideoloxías nin diferenzas. Hoxe somos só unha voz como corporación e como pobo. Belén non é un número ni unha estatística máis. Belén tiña nome, tiña vida, tiña historia. Era veciña nosa. E para moitos de nós era alguén coñecida, alguén próxima, parte do día a día deste concello. Coñezo e aprecio especialmente o seu fillo David, e iso fai que hoxe as palabras pesen máis, custe máis dicilas, pero tamén sexan máis necesarias. Queremos que este pleno sirva ante todo para honrar a súa memoria, para lembrar a Belén con respeto, con dignidade e co compromiso firme de non esquecer, que o seu nome non se perda no ruido do día a día, que Belén quede na nosa memoria colectiva como que foi unha muller, unha nai, unha veciña de Mos. O noso abrazo máis sincero é hoxe para o seu fillo, para a súa nai, para os seus irmáns e para toda a súa familia e as persoas que tanto a querían. Non hai palabras capaces de aliviar unha dor así, pero sei xestos que importan. Este xesto de unidade que estamos todos xuntos hoxe aquí un deles. Queremos que saiban que Mos está con eles, que non están sós, que este pobo enteiro comparte a súa dor e acompáñaos. Hoxe tamén dicimos basta xa. Basta xa de violencia, basta xa de mulleres asasinadas, basta xa de mirar cal outro lado. Isto non é un problema privado nin alleo, nin algo que lle pase a outros. Isto é un problema de toda a sociedade que nos interpela a todos e a todas sen excepción. Desde o respeto, desde a responsabilidade e desde a unidade que hoxe demostramos, reafirmamos un compromiso común, traballar xuntos para previr, para protexer e para acompañar e educar, para que ninguna muller viva con medo, para que ningún fillo volva a perder a súa nai deste xeito, para que como sociedade saibamos detectar, actuar, apoiar a tempo. Hoxe non é día de reproches nin de discursos políticos, hoxe é día de humanidade, de falarnos como veciños, como nais, pais,
fillos e irmáns, de entender que a violencia machista nos doe como comunidade e nos obriga a respostar xuntos. Que este pleno extraordinario sexa un espazo de unión, de respeto e de memoria, que o silencio que gardemos pese máis que calquera palabra, que o recordo de Belén nos acompañe sempre como unha chamada firme a non rendernos, a non normalizar o intolerable e a seguir dicindo todos xuntos sin fisuras nunca máis. Descansa en paz, Belén. Gracias, Leo. Doulle a palabra ahora ao Partido Socialista. Moitas gracias, alcaldesa. Gracias a toda a veciñanza que nos querestes acompañar neste pleno tan importante. Por a nosa parte, os socialistas, ao igual que toda a veciñanza, aínda estamos asimilando o ocurrido onte no barrio de Chando Bosque en Ameiro Longo. É algo que aínda non entendemos, que sentimos rabia, tristeza e unha gran impotencia ante unha violencia que golpeou da forma máis cruel e injusta a unha veciña do noso concello. Unha violencia que condenamos firmemente e que non podemos permitir que siga segando vidas. Días para reflexionar e tamén para seguir avanzando con todos os medios e os mecanismos que temos ao noso alcance para erradicar este enorme problema, a violencia machista. Queremos facer chegar o noso cariño, apoio e acompañamento á familia e ás persoas achegadas á vítima en estes momentos de inmensa dor. Dende o PSOE de Mos reiteramos o noso compromiso firme e inquebrantable na loita contra todo tipo de violencia, en especial a machista, traballando por unha sociedade máis xusta, segura e igualitaria, na que ningunha muller teña que vivir con medo. Esta é unha dura loita, pero é necesaria e imprescindible. Estamos convencidos que a implicación institucional e que a implicación da sociedade, día a día, esta loita dará pronto os seus froitos. Gracias. Gracias, Alejandro. Doulle a palabra ahora ao Bloque Nacionalista Galego. Grazas, saúdos a todas e todas as que estades hoxe aquí. Hoxe é un día moi triste, vou a ser breve porque sinceramente non fun quen de atopar palabras para que expresen esta dor, esta carraxe que sentimos pola traxedia acontecida onte, pero tamén é necesario, aínda que sexa con un non agorxa, decir unhas palabras. Antes de nada, queremos expresar as nosas condolencias á familia e amizades de María Belén. O noso corazón está dende onte con eles e é necesario, sen maquillaxe, nin ningún tipo de filtro, que o que pasou onte non foi decir que non foi un feito illado, foi un asasinato machista que condenamos rotundamente. E dicilo alto e claro e condenalo públicamente é necesario porque ser conscientes da existencia da violencia machista é o primeiro paso para combatela. Que esta dor compartida que temos todas e todos sirva para alzar as nosas voces en nome de María Belén, que a súa lembranza nos dé a forza para estar máis alerta, para prestar axuda, pero tamén para pedila se fora necesario. Basta xa de abuso, basta de discursos banalizadores, basta xa de vidas roubadas, ningún paso atrás e ningún a menos. Gustaríame rematar transmitindo unha vez máis todo o noso apoio, forza e cariño a familias e amizades de Belén. Sei que as nosas palabras non van a cougar o seu pesar, pero dende logo teñen o noso compromiso de que seguiremos loitando para acabar coa lacra da violencia machista e traballando sen descanso para combatela e erradicala da nosa sociedade. Moitas grazas. Gracias, Sara. Vou a proceder á lectura institucional. Manifesto institucional do Concello de Mos. O Concello de Mos celebra hoxe este pleno extraordinario
nun contexto de profunda tristura e consternación, que non damos crédito do acontecido na tarde de onte. Non damos crédito que Belén estea asesinada a nosa veciña da parroquia de Changuiñeda. Este feito golpea con forza a nosa comunidade e deixa unha fonda pegada na vida municipal. Este manifesto quere ser, en primeiro lugar, unha expresión institucional de condolencia, de respeto e de solidariedade coa familia e coas persoas achegadas á víctima. A súa dor é inmensa e dende o Concello queremos trasladarlle que Mos Enteiro está a seu lado, acompañándolles en este momento tan duro. O sucedido non pode ser entendido como un feito illado nin alleo á realidade social. Trátase de un caso de violencia machista, de violencia de xénero, unha das manifestacións máis graves da desigualdade entre homes e mulleres, unha vulneración intolerable dos dereitos humanos. Nomear a Belén, falar de violencia e das mulleres asesinadas é unha obriga institucional, porque só desde o recoñecemento claro da realidade é posible combatela con eficacia. A violencia machista non é un problema doméstico, non é un problema privado, non, é unha cuestión de interese público que afecta a convivencia, a seguridade e a dignidade das persoas. Cada muller asesinada é unha ferida aberta na sociedade. É unha chamada de atención a nós, tamén, aos representantes políticos, ás institucións, para actuar con máis determinación. Por este motivo, o Concello de Mos decretou 3 días de loito oficial durante os que quedan suspendidos todos os actos públicos, oficiais e as bandeiras ondean a media asta. Este é un xesto institucional, non é un símbolo nin un ritual, é unha expresión de respeto, é unha expresión do impacto real que nestes feitos teñen visto hoxe os veciños e que condenamos de forma colectiva, todos a vida do noso municipio. Este pleno extraordinario e este manifesto representan a vontade desta corporación mosense de pronunciarse con claridade, de deixar constancia pública da condena rotunda da violencia machista, de reafirmar o compromiso firme deste Concello de Mos coa igualdade e cos dereitos das mulleres. Dende o ámbito municipal somos conscientes de que a erradicación da violencia de xénero require políticas públicas sostidas no tempo. Require traballo continuo, require prevención, require educación en igualdade, require sensibilización social, detención temperá e require atención integral ás víctimas. Tamén require coordinación entre todas as administracións e require a implicación de toda a sociedade. O Concello de Mos continuará impulsando e reforzando no marco das súas competencias actuacións orientadas á prevención da violencia machista, de apoio ás víctimas, convencidos de que a igualdade real é unha condición indispensable para unha convivencia xusta e segura. Este manifesto tamén é un chamamento á responsabilidade colectiva, a responsabilidade de non mirar para outro lado, de non banalizar nin xustificar a violencia, de educar dende o respeto e de construir unha sociedade na que as mulleres poidan vivir libres e que poidan vivir sin medo. Como institución máis próxima á cidadanía, o noso Concello debe e ten que actuar con firmeza, con coherencia e con exemplaridade, de nomear a violencia machista sin ambigüedades e de situarse sempre ao lado das víctimas. Hoxe Mos expresa a súa dor máis profunda, pero tamén amosamos a nosa unidade como pobo. Unidade no respeto a Belén, no acompañamento a súa familia, a súa nai Esther, a súa irmán Begoña, a seu irmán Suso e o seu fillo David. E no rexeitamento absoluto de toda forma de violencia machista. Que este manifesto sirva non só para lembrar a vida que se perdeu, sino tamén para reafirmar un compromiso colectivo e institucional cun futuro baseado na igualdade, na dignidade e no respeto aos dereitos humanos. En memoria da víctima e coa convicción de que unha sociedade máis xusta é posible, Mos reafirma hoxe o seu compromiso firme e inequívoco contra a violencia machista.
Moitas gracias. A continuación, vamos a dar conta do decreto de declaración de loito oficial, vistos os tristes feitos que veñen de producirse na data de hoxe co lamentable falecemento da veciña de Sanguiñeda do noso concello, María Belén Fernández Fernández, visto disposto no artigo 39 e seguintes do Regulamento de Protocolo de Distincións do Concello de Mos, que permite declarar o loito oficial por decreto da alcaldía cando razóns de urxencia o requiran, e a vista da conveniencia de declarar o loito oficial coa maior premura posible, acordo declarar 3 días de loito oficial os días 2, 3 e 4 de febreiro, suspender todos os actos públicos organizados polo Concello de Mos a través de calquera das súas concellerías ou departamentos durante todos estes días, que perdure o loito oficial. E a declaración de loito oficial comportará que as bandeiras oficiais do exterior ondeen a media asta en todos os edificios municipais e dar conta a este pleno en esta sesión. Temos que votar, secretario. Pois, non habendo máis asuntos que tratar, vamos a finalizar a sesión para continuar este momento de apoio á familia de Belén e de agradecemento á xente que hoxe nos acompaña na Plaza do Pazo de Mos, gardando uns intres en silencio. Moitísimas gracias a todos por estar aquí. Levantamos a sesión.